lo dices susurrando, que no entiendes que ha cambiado, no aceptas que me haya ido y me agarras de la mano. Y aunque intento convencerte de que es tarde, no haces caso, tú te inventas mil historias para mantenerme atado. Y escapar y volar y escapar y volar. Nos tumbamos en la cama los dos juntos, lado a lado. Tú comienzas tus historias sin saber que me hacen daño. Cada cuento es diferente y nunca llegan al final. Noche a noche me convences de que no intentes escapar. Y escapar y volar y escapar y volar. Oh, yeah. Luces de vanguardia visten a cidade, durme tinguida de pacifismo. Dous idiotas que fuxen na escuridade, tie máis eu saindo dun abismo. Treme noso corazón, quero romper a tensión. E aunque os seus beizos din que non, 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 din que non. Pantalóns ceñidos a unhas pernas rotas, símbolo do neorromanticismo. Os seus ollos negros son historias mortas que buscan o protagonismo. Que noso corazón, quero romper a tensión.
feita nunha noite oscura. Dous idiotas na escuridade. Adiantarse a queda do rival non é fuxir. Adornar as verbas no final non é mentir. Cando a banda xa non toca máis hai que marchar ou perfilar un plan de ataque pra se revelar. Non pido tregua ao mundo cruel, arrastro peso deste ser. É inadecuado aseverar que quedo coxa se te Proseguir coa usura do traidor non é de lei. O perdón non é derrota, conceder non é ceder. Provocar o pánico do rei ca subversión non é máis que a consecuencia necesaria da razón. Non pido tregua ao mundo cruel, arrastro peso deste ser. É inadecuado aseverar que quedo coxa se te Perdón, sabedes cando pasa... Home, detrás dese chapeu tiña que estar ela. María, un bico, aos meus brazos. Gaiteira. Que tal, Xurxo? E un mito da música coruñense, un dos teus músicos, Tito Calviño, desa saga de músicos herculinos con ascendencia en Monte Alto e plenitude nos castros. Así que estás esperando o próximo tranvía, non? Sí. O que pasa é que eu creo que para ti o tranvía é un medio de locomoción moi lento. Sí. Que vas demasiado máis velocidade. máis rápida, non? Onde vas, María? María, onde vas? Porque estás literalmente rachando con todos os preconceptos e con todos os tópicos. Bueno, en que sentido? Argumento, queres? Que argumente? Sí. María, talento e argumento. Ti estás, ben, és filóloga, és antropóloga, dominas a música en xebre, ti revolucionaches de entrada xa o baile en xebre. Que dicían que as mulleres tienes que bailar así todas modosiñas e María dixo non. Non. Como foi Que iso? baile así quen queira, pero non. Explica como foi esa revolución. Bueno, eso es que hai un pouco de machismo, que nós non podemos, somos un pouco estandartes no mundo da música tradicional, sobre todo no mundo do baile tradicional, e non podemos ter demasiado protagonismo, no sentido non podemos sacar puntos e das cousas, e eu dixen non. E para arriba, e cambiando este mundo a culleradas. Despois chegou un gran músico, Santiago Serón, aquí a Coruña, para dar un aperdido de música, e chegou María e os teus compañeiros e rachaches os esquemas do que ele entendía que era música galega. Contame esta experiencia. Bueno, pues, foi unha experiencia moi bonita para min. A verdade que a lembro con moito gusto, porque Santiago foi un tío que nos ensinou un montón de cousas, que nos ensinou o que é a humildade e sobre todo a ese nivel, no? a como nos valoraba, como lle gustaba o que facíamos. E sí, eu penso que os dous cambiamos, o sea, todos cambiamos a opinión sobre o outro, porque a verdade é que unha persona tan importante como él, que sea alguén tan humilde e tan... Pero literalmente quedou fascinado, era que
falamos dunha persona con moita cultura musical, inmediatamente na cultura, por exemplo, da música cubana, tiña unha idea do que era a música galega, e depois de coñecervos quedou fascinado, era outra dimensión. Home, non sei se tanto, pero sí, desde logo, el apoyounos un montón, e creo que probablemente, ao mellor, eu nen sequera estaría aquí hoxe se non fose polo seu apoio, vaya, pola súa aceptación. E Santiago anda levitando polos escenarios, coñeceu a María Silvar tamén. Seguimos, montades chamalle asís, e tamén rachas todos os esquemas, e es quen de amostrar e demostrar que nas melodías maravillosas Tendes do Barro tamén está o talento, por exemplo, de Janis Joplin, o Attitude. Es quen de facer esas cancións con esa vehemencia. Sí, home, porque somos o que comemos, eu realmente, por exemplo, a Janis Joplin consumira moitísimo. Home, evidentemente non son nin, vamos, que me dera ser unha sombra, pero sí, esa é o que distía unha actitude, no? Da igual o que fagas, podes cantar a Andrés ou a quen sexa, que tipo o teu sentimento. E María, segues rachando esquemas e por fin montas un proxecto radicalmente íntimo, tan íntimo que leva o nome que che din que levas na casa, sí. SES, sobre o que xa o nome desde pequeniña. Desde pequeniña. Un proxecto intimísimo de 11 músicos. Nunca tal se viu na música galega. Sí, de 11 músicos como este, que Tito Calviño, que, home, que coñece calquera máis que a min, é o guitarrista, e que son todos uns fieras, vai, uns foras de serie, que ademais apoian un montón o proxecto e poñen moito deles na música, non? Faime unha descripción de como esa formación e o propio contido do proxecto, porque, insisto, nunca tal se viu na música galega. Mira que levamos creando, recreando, reinventando, e chegades vos armando a vosa historia neste tempo e nesta terra. Pois, home, basicamente é un proxecto moi ecléctico, non? Ten de todo tipo de música, desde algo máis latino a algo máis yankee, non? A un rollo máis rockero e máis blues, e con 11 músicos desta categoría o que fai é que sone todo maravillosamente, date conta, non? Chegas ti ca túa cancionciña, tocan, xa despois tocan a elas e dis... Wow! Mi madriña, vamos gravar, vamos a entrar no estudio xa. Canto talento levaba dentro, e canta Valencia e canto corazón tienen estes rapaces. Tito, que levas a música no ADN. Que chega familiar o teu pai que triunfou en Miami e que ti que estás fecundando a Coruña e Galiza toda con todo o talento. Como foi ese impacto brutal, o coñecemento, a descoberta de María? O impacto xa fora no taller do Serón, que era antes, que estábamos ali traballando xuntos. E nada, foi unha rapaza, eso, un fesbello, digamos, que estaba todo o rato querendo cantar, querendo facer cosas con todo Dios e con moita enerxía. E xa non é eso, senón tamén con moita calidade tamén. Que esa actitude, esa vehemencia, moitas veces trasladas a dimensión punky no máis evidente. Non, María achega, matiz, cuidadiño, inflexións, hai moitos mundos na tua música. Sí, a verdade é que sí. Porque, o que te decía antes, non? Eu consumín todo tipo de música sempre, desde moi pequena, na miña casa sempre se escoitou moita música, meu pai escoitaba moito rock and roll, meu avó escoitaba de todo, desde Nat King Cole até Nana Mouskouri, até o que sei, lyric, o sea, de todo, ata zarzuelas escoitaba, e a min gustame case de todo. Pois esa nova dimensión está Ela Fitzgerald gobernando aos 11 virtuosos, estades a piques de coller o tranvía, oxalá que ese tranvía teña moitas paradas, sobre todo para beneficio do público que acade felicidade con tanta maravilla. Deme un bico, estou emocionado, e tan emocionado que xa non coño tranvía ni nada, marcho polo mundo, mestre, aos seus pés. E veña, a comedevos o mundo e que o mundo todo saiba a intensidade do proxecto SES. Marcho por aí que xa non aguanto, farme o meu peito. Te alojo, mijos. Chao. Catro reis, catro cabalos, catro xeracións, catro amigos, catro gatos, catro corazóns, catro rodas que me levan mil sitios a onde ir,
4 bellos marineros bogando a velas vir. 4 follas tiña flor que aquel día topé. 4 follas, 4 xamais que terei. Un funeral, 4 bodas en 4 estacións. 4 regras, 4 cousas, 4 condicións. 4 noites que non durmo pensando onde estarás. 4 anos e febreiro terá un día máis. 4 follas tiña flor que aquel día topei. 4 follas, 4 xamais esquecerei. De 4 a 4 navego en mares de papel. Vou soñando un par de versos do capitán aquel co que amei a liberdade buscando expedicións. E fomos quedando sós o mar o barco e non. 4 follas tiña flor que aquel día topei. 4 follas, 4 xamais esquecerei.